Ola a todos e a todas, neste segundo vídeo imos profundizar no formato e na configuración das táboas e Word. Primeiro de todo vamos a inxerir unha táboa e vedes que cando inxerimos unha táboa nos aparece un botón que se chama ferramentas de táboa e dentro de ferramentas de táboa nos aparece diseño e disposición. Primeiro de todo en diseño temos nesta parte de aquí diferentes diseños predeterminados que nos ofrece Word e podemos escoller. Ao lado temos unha parte que se chama sombreado que nos permite colorear as celas, vale, de diferentes cores. E logo despois teríamos borde. O borde é a liña que recobre a táboa e as celas. Podes seleccionar o tipo de borde que quero, o grosor, e logo despois tería diferentes opcións para debuxar ese borde. Podo facelo con estes botóns de aquí que se despliegan, o seleccionar borde, vedes que podo poñer de maneira automática o borde superior, o borde inferior, o borde dereito, todos os bordes internos no caso de que a cela estivera dividida, na parte interna tivera unha liña de división, e logo ademais tamén podo debuxar o borde. Se lle dou a debuxar me sai un lápiz e podo ir poñendo, vale, os bordes que eu quero dibuxándoos. Agora ademais tamén lle podo cambiar a cor, vale? E diferentes estilos. Nos vamos ao botón máis importante, o botón disposición, onde están case todas as opcións de configuración dispoñibles para unha táboa en Word. Si me vou a este botón de aquí a eliminar, me permite eliminar celas, columnas, filas e a táboa enteira. Si lle dou a eliminar cela, me vai a eliminar a cela na que teña o cursor. Si lle dou a eliminar fila, terei que ter seleccionada a fila enteira. E se quero eliminar unha columna, vedes que se eu poño o cursor na parte de arriba da columna me aparece unha flecha e se pincho me selecciona toda a columna enteira. E podería eliminar columna e ademais eliminar a táboa enteira. Ao lado teño a opción de inserir filas, columnas, vale? Podo inserir unha fila debaixo, unha columna á esquerda e unha columna á dereita. Despois teño tamén a opción de combinar celas igual que en Excel. Para combinar celas teño que seleccionar as celas que quero combinar, é dicir, as celas que quero que se xunten, lle dou a combinar e as teríamos. Tamén podo dividir, vale? Lle dou a dividir celas sempre co cursor en riba da cela que quero dividir, pois lle poño en 3 columnas, aceptar, e vedes que esa cela me divide en 3. E logo por último teño a opción de dividir táboa. Se eu pincho en dividir táboa, o que me vai a facer é crear dúas táboas, é dicir, me vai a partir esa táboa en dúas. Despois, vale, eu podo modificar o alto da fila e o ancho da columna. Como fago isto? Ou ben, vale, engadindo ou restando centímetros, vale? Ou tamén, vedes que se eu me poño, vale, nas liñas de división das telas, podo modificalas, vale, tanto o ancho como o alto, podo modificalas, vale, ou igual que se eu collo e modifico
o tamaño da letra, tamén vou a ter celas, unha fila máis alta. E despois teño tamén a opción de distribuir filas e distribuir columnas. Que o que fai é distribuir filas e que me vai a poñer o mesmo alto en todas as filas seleccionadas, é dicir, vai a facer que todas as filas sexan iguais, e distribuir columnas o que vai a facer é que todas as columnas que eu teño seleccionadas teñan o mesmo ancho. E o que fai é axustarme, vale? Esas filas e esas columnas para que sexan iguais. Ao lado teño unha serie de iconos que o que fan é permitirme cambiar a alineación do texto que está dentro das celas. Vale? Pues vou poñer un pouco máis pequeno para que se vexa mellor. Vale, podo poñer a alineación do texto arriba á esquerda, centrado, arriba á dereita, vale? No medio e á esquerda, no medio á dereita, vale? Abaixo á esquerda, abaixo centrado e abaixo á dereita. Ademais, tamén podo modificar a dirección do texto. Podo poñer o texto en horizontal de esquerda á dereita, en vertical de arriba a abaixo e en vertical de abaixo cara arriba. Tamén podo, vale, mover a táboa, é dicir, unha vez que eu inxiro a táboa, podo movela polo documento. Vedes que arriba á esquerda, nunha esquina, pois aparece este icono que son 4 flechas. Se eu pincho e arrastro o rato ao longo do documento, podo mover a táboa por onde eu queira do documento, inclusive cambialo dunha folla no caso de que tivera máis dunha folla. E despois aquí, arriba á esquerda, teño un botón que se chama propiedades, que isto o que fago é modificar a configuración de toda a táboa. O que facía con todo o anterior era modificar a configuración de filas, columnas e celas, e aquí modifico a configuración de toda a táboa.